canciones e de máis música continuamos falando, xa que o grupo Ruxe Ruxe estivo neste Malas Artes para presentarnos o seu último disco, un traballo no que din que rompen con seus anteriores ritmos e que de seguido lles presentamos aquí neste Malas Artes. Así é como volven de novo os Ruxe Ruxe, un grupo que con cada disco nos sorprende e que con este seu último traballo non ia ser menos. Así sona o seu Máis cancións sobre toxos, cardos e flores. Rock feito aquí, rock cargado, rock disparado. En este disco, digamos que volvemos un pouco máis a trayectoria que tivemos sempre, non? É dicir, hai de todo un pouco, hai ritmos máis punkis, hai ritmos máis sentidos, pero a intensidade é a mesma, non? Até as temáticas son moi variables, non? Hai de todo tamén, pero digamos que hai un conxunto de cousas que son sempre as mesmas, o sentimento que temos neste disco, non? O disco é un disco en comparación co anterior é moito máis ecléptico, moito máis variado. O anterior disco, digamos que os temas eran todos moi directos, moi cañeiros, moi punks. Neste o plantexamento inicial foi non se plantexar nada, entre comillas, non? Foron, pois, empezamos a facer temas, saleunos unha ranchera, saleunos un tema punk, saleunos un tema lento. Todos van os tiros por aí un pouco máis variados, hai bastantes elementos de música tradicional tamén, pop, rock. Nese sentido é un disco moito máis variado. É simplemente seguir o noso camiño dentro da nosa trayectoria, non? Temos moi claro que facer música, facer rock and roll neste caso é algo que nos presta, que nos encanta nos facer este tipo de actividade. Temos simplemente unhas ansiedades, unhas creativas que nos fan que fagamos outro novo disco, non? Un novo disco que poderemos gozar en directo o vindeiro sábado 31 de marzo ás 9 da noite na Sala Capitol. O que sí que poderíamos resaltar, digamos, sería un pouco da enerxía. A enerxía, nos buscamos iso, que o noso concerto sea un no parar, un sacar a enerxía do corpo, sacar o demo este que temos dentro, que a xente o saque tamén. Entón, con este disco buscamos un pouco, tirar un pouco de probar estilos distintos, cousas así, pero tamén cancións que estén enfocadas ao directo, e nas que se respete un pouco ese espírito, o espírito de festa, alegría, rock and roll, música tradicional galega, que é o que nos presta. As entradas para este concerto poden mercarse no Trasgo, no Malas Pécoras, na Reixa, no The Joker, na propia web do grupo e tamén na propia taquilla da Sala Capitol. Unha actuación este directo dos Ruxe Ruxe máis que recomendable, pois este grupo volve con máis forza que nunca e coa súa mellor música. Desde que cheguei a este grupo, levo o cuarto disco que gravo con eles, e sempre cada disco nos prestou a todos máis que o anterior, sempre. Claro, diti, ao mellor non somos moi objetivos, pero desde logo eu espero que para a xente tamén sea algo así, cada un sempre ten que ser mellor que o anterior. Se queren coñecer o directo de Ruxe Ruxe, saiban que poden facer o vindeiro 31 de marzo, terán un concerto na Sala Capitol para presentar este disco, máis sobre toxos, cardos e outras flores. E nos